En estos momentos, se nós non facemos o auditorio, automáticamente estaríamos perdendo 2 millóns prácticamente de fondos europeos, máis 1 millón de euros que aportou a Xunta, máis 190.000 euros que a Xunta aportou para redactar o proxecto, máis haber comprado por 400.000 euros un solar que non tiña, en este caso, pois destino definido. O alcalde foi máis alá e sinalou que de seguir adiante co actual proxecto tería tamén un custe inferior a ese 1,5 millón de euros autorizado o pasado mes de novembro pola Corporación Municipal. Aos veciños de Ribeira o que o alcalde propón non lle vai a salir en ningún solo peso. Eso é o que quero que se recalque. Porque creo que desde o momento inicial dos problemas, cando se fala de sobrecoste, cando se fala de outra cousa, aquí non hai ningún sobrecoste. Aquí hai un proxecto que pensamos que facer ese auditorio valía uns cartos e vale outros. Pero facer ese auditorio non lle costa aos ribeirenses ningún euro máis do que en noviembre de 2019 aprobou que podíamos gastar para ese proxecto. É máis, eu lle estou dicindo aos ribeirenses que vai a costar 300.000 euros menos, porque conseguín eses cartos fora. Van a ser agora os grupos municipais os que teñan menos interés que a Xunta de Galicia, que este alcalde, en que se faga ese auditorio. É posible que non deixen gastar os cartos que conseguimos fora por un erro de un arquitecto ou dun equipo de arquitectura. Ruiz Rivas anunciou tamén que segue mantendo conversas para lograr máis financiación externa, tanto de entidades públicas como tamén privadas, de tal xeito que se o pleno do vindeiro luns dá o visto bo, esa porcentaxe do 34% que está aportando o Concello veríase tamén reducida aínda máis.